Porto do Son acollerá este vindeiro sábado a 28 edición da Festa do Polvo, unha das citas gastronómicas máis multitudinarias das que se celebran na comarca. A cita, que volverá a estar organizada polo Concello, desenvolverase na zona portuaria. Non faltará tampouco o afamado polveiro de Vedra, Manuel Veloso. El será o encargado de cociñar o cefalópodo. Vai vir Veloso, que organiza sempre, el pon a carpa e o que lle pedimos a Veloso que sea precios populares, non? Que non nos aproveitemos ese día, porque incluso para el tamén é bo, eu creo que é mellor vender máis cantidad a que sea un poquinho menos precio que poñer uns precios prohibitivos, non? E vamos a organizar aí na fachada marítima, el vai a poñer unha carpa, vai a poñer as mesas todas e vai a suministrar o pulpo e despois nós vamos a poñer un gaiteiro, animar un pouco a festa do pulpo. Como é tamén tradición nos últimos anos, levarase a cabo a Ruta do Polvo, unha camiñada de 27 km de dificultade alta, que cruzará dende a ría de Arousa ata de Muros Noia, a través dos chans da Barbanza, para rematar en Porto do Son. Temos esta andaina que vimos andando desde Boiro, nos poñemos un autobús que sale de Porto do Son hasta Boiro, e despois ali en Boiro hai moitos que se desplazan en coche, incluso xa de xente de propia de Boiro, e nada, a disfrutar do día tamén. Esperemos que tamén que nos veña bo tempo.